Outes convertese no escenario do filme Un Deus que non baila. O equipo está a gravar na igrexa de Ró, set que visitou esta mañá o Conselleiro de Cultura para poñer en valor o audiovisual galego. A igrexa de San Xoán de Ró, en Outes, foi un dos lugares elixidos para a grabación da película Un Deus que non baila. Esta mañá o equipo estivo filmando no templo e nos seus arredores unha historia na que afondou o seu director, Pedro Díaz. Esta é unha película ambientada a finais dos anos 90 que fala dunha familia especial, unha familia adiantada aos seus tempos a finais dos 90 aquí na Galicia rural daquela época na que eu me criei. Sí, estamos aquí en San Xoán de Ró rodando unha localización moi especial para esta historia que é unha igrexa, porque a película fala, bueno, ademais das novas formas de familia que se estaban xerando e creando naquela época, tamén fala un pouco da tradición religiosa, non? Que nos impregna un pouco tamén culturalmente, como nos afecte, como nos vai moldeando tamén de algún xeito. Trátase dun traballo que levan a desenvolver durante máis dun mes, no que rodaron en diferentes localizacións repartidas por diversos puntos de Galicia. Temos 6 semanas de rodaxe, estamos na nosa cuarta semana, xa estamos aí na segunda metade, e nada, quedanos 2 semaniñas e despois pois un traballo de postproducción interesante sempre, unha nova reescritura. O filme, que verá luz previsiblemente o vindeiro 2027 e íntegro en galego, está protagonizado por un reparto cheo de actores e actrices da comunidade. Son maioritariamente galegos e está tamén Bruna Cusí completando un reparto maravilloso. O Conselleiro de Cultura, José López Campos, visitou o set de rodaxe e nel situou Galicia como epicentro audiovisual. En Galicia medra, non? E medra non só por o talento galego, que temos moitísimo talento no ámbito do cinema, sino tamén, bueno, que a capacidade que temos de atraer rodaxes, non? Que se están facendo en Galicia e que, dende logo, converten Galicia nun plató, é unha das mellores maneiras de promocionar o noso territorio cara ao exterior. Neste caso, na estrela desta película, Un Deus que non baile, que ten moitas cuestións importantes, relevantes. O primeiro é esa colaboración que ten a Xunta de Galicia co sector audiovisual. Nos, evidentemente, temos unha presencia, estamos colaborando orzamentariamente neste filme, pero, ademais, é unha peli que ten, como podedes ver, unha parte importantísima do seu elenco de actores e actrices galegos. Ademais de ser unha película rodada en galego, López Campos agarda posicionar esta peza nas grandes plataformas a nivel nacional e internacional e nos festivais de cine. Bueno, como todo o mundo pode entender, posiciona a marca Galicia en todo o mundo e entendemos que a aposta polo audiovisual é unha aposta clara pola nosa cultura, é unha aposta clara pola industria. Hoxe en día Galicia ten unha industria cultural, é unha industria no cinema moi potente, pero ademais é unha forma maravillosa de promocionar esa Galicia calidade que queremos transmitir ao mundo. E apuntou que se trata dunha maneira máis de promover o galego, por iso a Xunta aposta por este proxecto, no que o Goberno autonómico inviste 350.000 euros. O alcalde de Outes, Francisco Calo, afirmou que o Concello conta con moitos enclaves atractivos para atraer máis rodaxes. Estamos super contentos, non, de que unha película de fala galega e ademais con, bueno, como saben, se ven dicindo de que gran parte dos actores e toda a intervención ten raíces galegas, digamos, bueno, pois que sea tamén o Concello de Outes, non, que vai salir a escaparate, digamos, que vai salir á luz, os concellos rurais, vímolo dicindo por activa e por pasiva, temos moito que enseñar, temos moito que dicir. As actrices María Vázquez e Bruna Cusí protagonizan a trama na que tamén participan Ana Santos, Irea Chouza, Julia Pazo ou Miguel de Lira.